Es que as semblanzas de Sieira eran parte da paisaxe da cidade. En verano, nestas festas, neste encontro, el solía concitarnos porque non hai ninguén con moi pouca xente que teña que reúna un coñecemento tan real a pé de rúa da cidade, da súa xente, dos seus costumes, da literatura, dos gustos clásicos. De feito, ele era capaz de compoñer unhas semblanzas nas que reunía ese tono clasicista da Pontevedra de toda a vida, elegantemente conservador, pero con un punto irreverente. Os que estades aquí, seguro que recordades ou lembrades moitas das semblanzas e anécdotas que el contaba. Eu non sei se algunhas inventadas, pero como se di habitualmente, se non é vero, é vero normal. Eu que recordo perfectamente, non sei se foi nesta xuntanza ou nunha conferencia sobre a Pontevedra de principios dos anos 70, na que retrataba como era a Pontevedra provinciana, algolerítica de alta daqueles anos. Resulta que entre a mocidade de Pontevedra que empezaba a viaxar ao estranxeiro, había algúns cuantos que empezaban a traer medio de tapadillos e correr na cidade os primeiros preservativos, os primeiros condóns. Entón, resulta que aquelo andaba un pouco de tapadillo. E aí un home de Pontevedra xa de mediana edade que falou un día cun farmacéutico de Pontevedra na rúa e dixo: oye, mira, a mí esto de los preservativos, como lo hacemos y tal, porque a mí me gustaría ir un día a la farmacia, pero claro, si hay gente y me conoce, sabemos que es Pontevedra. Y le digo, farmacéutico, aquí no te preocupes. Tú llegas y si hay alguien de Pontevedra que te puede conocer, tú me recitas un poema que ya yo entiendo lo que tú quieres. Y efectivamente, ali vai a botica, ali vai a farmacia, e resulta que cando entra ten mala sorte este señor, que detrás venen dúas beatas que venen de misa de sete con don peregrino. Entón el se pongo nervioso cando lle toca o turno, solo acerta decir ao farmacéutico: volverán las oscuras golondrinas. E o farmacéutico di: sí, vale, pero en bandadas de 6 o de 12. Digamos que este é o perfil habitual, transgresor, irónico, elegante, clásico de Sieira, para que eu pido un forte aplauso e que nos dedicamos as palabras. Boa tarde. Como vedes, hoxe non traio papeles na mano, porque non me tocaba a mí falar. Tampouco quero despedirme. Non vai a ser o demo que te vende un pouco máis de alvariño, os amenace con volver. Pero bueno, neste mundo todo empeza e todo acaba. Incluso os amores eternos, eses amores que duran toda a vida e que se separan aos 5 ou 6 anos, se ten dado caso. Doume porque a saúde me axuda. Os médicos están facendo o posible por volverme a salud. Cando ven, estou satisfeito con eles. Digo isto porque os vexo estar aquí e teño medo que tomen represalias. Vai nos suceder un gran comunicador, unha persona de boa palabra, un gran periodista, un home feito na radio, na prensa, na televisión. Xavier Fortes é un elemento indispensable hoxe na radio e televisión de Galicia, que dá despois boas mans, en boas mans. E nada máis, cedo moi rei colega de toros, cedo os trastos de patar a Xavier Fortes, gran amigo e gran presentador.